Atopámonos na zona xeolóxica do Perdouro, unha zona onde atopamos un conxunto de pregues, sen dúbida, moi singular. Como se formaron estos pregues? Pois estes pregues son o resultado de un gran choque de continentes que tivo lugar fai aproximadamente 350 millóns de anos, e resultado dese gran choque de continentes se formaron estas estructuras. Pero claro, ás veces pensamos que as rochas só o que fan é romperse, non? Que é o que acontece na superficie da Terra, pero naquel momento as rochas estarían a maior temperatura, porque estaban a maior profundidade, e iso permitiu que se comportaran dunha forma moito máis plástica, é dicir, podemos equiparar o comportamento das rochas ao que fai, por exemplo, o chocolate. Cando o chocolate está frío, o partimos, pero o chocolate cando está en un lugar onde fai temperatura, pois lógicamente se pode comportar como se fora plastilina, e dai o resultado dese pregamento, de acordo? Cal é a singularidade xeolóxica deste lugar? Pois a singularidade xeolóxica deste lugar reside na claridade con que se ven estas estruturas xeolóxicas que, aínda que podan ser habituais no planeta, velas desa forma tan clara e tan limpa que ao final é un proceso de erosión que produciu o mar sobre o Cantil cando, lóxicamente, o porto de Burela non existía, pois esa erosión foi o que facilitou esa exposición. E esta singularidade que temos aquí, tan pouco habitual, como dicía, fai que este lugar sexa un lugar de interés xeolóxico a nivel internacional, o que se ven chamando un geosite. Cómpre ter en conta que estes pregues de Burela teñen unhas particularidades. Se vos fixades, os pregamentos están inclinados cara ao leste. Iso é debido a que cando se produciu ese choque a forza foi maior da parte, neste caso da dereita, e progresivamente o que pasou cos nosos pregamentos foi que se foron inclinando hacia outra beira. E tamén o que se ve é que na zona onde está a máxima curvatura das rochas, aí se produciu un engrosamento das capas de materiais, porque ao mesmo tempo que se dobraron, tamén se aplastaron. Por eso, na zona da máxima dobrez, vemos que a rocha está como estirada.